Encantados de que os achegarades ata aquí. Bueno, perdonar primeiro por a tardanza, estábamos esperando a que chegase un pouco de xente, a estar todos, porque había algúns que ainda traballaban hasta 9:30. Entón, bueno, imos a empezar as cantareiras do Alba con 4 peciñas. En principio imos a botar 4 pezas cada grupo, vale? Bueno, que teñades boa noite todos e todas, que bailedes moito e que comades ben. Benvidos. Ben, que para comenzar, xa que sempre facemos o serán a víspera do Día das Letras Galegas, vamos a comenzar con unha peza que se chama Galiza.
recibimos as fotografías dos obreiros e que se ven preparando os devolvemos.